O alcalde de Noia puso en valor os traballos no primeiro tramo da fachada marítima, que se atopa prácticamente rematado. O rexedor noiés sinalou que se lle vai dar continuidade de inmediato co comezo da segunda fase, ademais de destacar as obras de ampliación que terán lugar na glorieta próximo ao malecón. O primeiro tramo de traballos da fachada marítima de Noia sobre o malecón de Gaset atópase rematado. Así o indicou o alcalde da vila noiesa, Santiago Freire, apuntando a que se están levando a cabo os retoques finais da actuación. Estas obras supuxeron unha inversión lixeiramente superior aos 200.000 euros e indicou igualmente que terán continuidade coa segunda fase que comezará de inmediato e que xa se atopa licitada. Calquer visitante, calquer veciño pode comprobar que o tramo que vai dende o muelle do Marqués ata a costa do Ferrador, pois xa está executado, está prácticamente co retoques finais e quedaría rematado nos vindeiros días. Esa actuación supón a construción dunha pasarela que vai soportada sobre unha estrutura metálica de acero inoxidable e sobre esa estrutura pois unha tarima de madeira tratada, unha madeira resistente para que aguante as inclemencias meteorolóxicas e ese traxeto supón un investimento de algo máis de 200.000 euros e terá continuidade de inmediato, xa está adxudicada a segunda fase a empresa Cocisa. Esa obra é competencia do Estado, de costas do Estado. Fai uns días estivo visitando a localidade o xefe da demarcación de costas e ca propia empresa. Estase xestionando tamén a colocación das canalizacións soterradas para alumeado público, para entendido telefónico, para abastecemento de auga e demais, aproveitando que hai que facer unha ampliación da glorieta, da rotonda de desembocadura da ponte do Campo de Noia, pois vanse a deixar previstas todas esas canalizacións. O rexedor noiés explicou que estas dúas actuacións supoñen un investimento dun 1 millón de euros, que se complementará dende o Concello coa cuarta fase do proxecto Portas do Mar, para acabar col usado en pedra desta zona no malecón de Gaset. Portas do Mar é unha obra dos arquitectos Álvaro Marín Durán e Alfonso Castro Lorenzo e foi premiado en marzo de 2019 polo Colexio Oficial de Arquitectos de Galicia no apartado de Deseño Urbano. Freire tamén destacou a futura ampliación da glorieta do lugar. Vais a executar tamén a última fase de as Portas do Mar, o empedrado do último tramo do malecón de Gaset ao longo dos vindeiros meses. Esas actuacións pois van a supoñer unha mellora significativa, unha transformación da fachada marítima da localidade. Síguese traballando tamén no proxecto de xestión para eliminación de lodos e para retirada dos fangos, pero agora o que está adxudicado é a seguinte fase de construción desa pasarela e da ampliación da rotonda. Esa ampliación da glorieta e da rotonda da desembocadura da ponte do Campo de Noia pois vai a permitir, como adiantamento do malecón nesa zona, vai a permitir tamén unha mellora da accesibilidade e da conectividade para os vehículos, tendo en conta que neste momento é un punto estreito donde cando se cruzan dous vehículos resulta complicado pois sobre todo se son autobuses ou camións, pois resulta complicado que poidan pasar os dous ao mesmo tempo. Esa ampliación vai a supoñer unha mellora significativa na conectividade da vila.